E despois do pleno de onte no Carballiño, os partidos da oposición seguen a valoralo. Espazo Común está satisfeito co consenso que se conseguiu nos orzamentos nesas medidas do plan económico fronte á crise do coronavirus, pero advirten que seguirán alerta co proceder do alcalde Francisco Fumega. Din que foi un pleno no que, a pesar do consenso que houbo na aprobación dos orzamentos, lle pediron ao partido gobernante no Concello axilidade en darlle forma a ese preto de 2 billóns de euros en medidas económicas que axudarán a mitigar a crise producida polo COVID-19 para que cheguen canto antes os que máis as necesitan. Como había partes de consenso, pois un pouco de borrón e conta nova, non? De volver a comezar, onde lle pedíamos ao goberno claramente que se deixe atrás a política de escaparate, de fotografía, non? Para pasar a unha política de feitos, unha política concreta de estar ca xente, porque pensamos que a xente non escolle representantes para que vayan cantar cumpleanos, nin repartir mascarillas como se foran papeletas, nin para ir co coches particulares detrás do tractor desinfectante, non? Creemos que esas son funcións que ten que facer outra xente e os políticos temos que estar a xestionar, sobre todo os que teñen responsabilidades de goberno. Vai a facer moita falta. A verdade é que, bueno, por un lado temos un sabor agridoce por, xa digo, ese acordo que vai a supor case 2 millóns de euros de inxección económica para empresarios, para autónomos, para comerciantes, para hostaleiros, o cal é moi importante, e aí creo que sí que estivemos todos de acordo. Tamén criticaron que o Concello continúe ofertando o servizo de axuda no fogar a empresas privadas, renunciando o alcalde Francisco Fumega a unha das súas máximas: coidar o público e municipalizar servizos. Situacións como sacar o prego de axuda no fogar, algo que afecta a casi 100 de usuarios no Carballiño e a 30 traballadores, pois pola porta de atrás, medio escondidas, renunciando ao que Fumega sempre defendeu sobre coidar o público e non dar a empresas, non privatizar todos os servizos, e atopámonos con que está sendo probablemente o alcalde máis privatizador da historia do Carballiño, o cal pois, é bastante contradición, non? Ante no pleno leemos incluso o seu propio programa, porque todo remite a que xa o levaba no programa, pero non é certo unha vez máis, no programa non decía eso. Cando se chega ao punto de mentir sobre o propio programa de pois creo que xa é difícil de chegar a entendementos, non? Cando un parte da premisa de que o máis fácil é que estén intentando enganarnos. Eu agardo que poida haber aínda unha reconducción da situación, que entre todos sexamos capaces de verdade de aplicar políticas sociais e políticas que pensen nos veciños e, como digo, deixarse tanto de pensar nos votos, nas papeletas e no efectismo, e máis feitos e máis realidades que é o que precisa o Carballiño máis que nunca neste momento.